Sí, sí. En Pontevedra, non sei se iso en Pontevedra. Esta foto veu desde algunha axencia, non sei se en Madrid ou de Málaga, onde ela, e alguén lle puxo que en Pontevedra. Non sei se o mellor que pasaron periódicos de outras cidades para logo enviálo, que publicouse en 1969 para celebrar o 30 aniversario de